moi boas. Hoxe estamos en Pontevedra, imos participar no Campeonato Galego de Media Maratón. O obxectivo será intentar baixar dunha hora 19:23 que conseguimos no 2018, pero creo que vai estar complicado. Bastante aire, tamén está o suelo mollado e pode ser que chova, así que non sei como saldrá. Intentarase, eso non cabe duda, pero vai estar difícil. Media maratón, cidade de Pontevedra.
8:18. Seguimos a 3:43. Bueno, Miguel. ¿Has sobrado? Sí. Cuidadín. Los animamos a ellos y a ellas. Presión alta. Último kilómetro. Al final nada, por unos segundos. Pois ata aquí o que foi o campeonato galego de media maratón e como xa vistes, pois non consegui mellorar o tempo. O resultado foi o seguinte: acabei 25º e 7º da categoría con un tempo de 1 hora 19 e 47 minutos. O obxectivo era 1 hora 19 e 23, polo que me quedei a 24 segundos de conseguilo. Pero hai un problema. Correi nun grupo controlando o ritmo, por iso no vídeo vese que ia ben a 3:43 minutos o kilómetro. Sabía que ese ritmo conseguía baixar e ia estar en torno a 1 hora 18:30. A sorpresa foi cando cheguei á meta e vin que non conseguía. E tras mirar o reloxo vin que me deu sobre 300 metros de máis. Non sabía se o percorrido estaba mal medido, se fora culpa miña de non coller ben a liña para facer ben a distancia, ou fallos no GPS por estar o día nublado. Cando rematei, estaba bastante frustrado, pero despois xa con calma sei que teño ritmo para mellorar e creo que podo baixar ese tempo bastante. O percorrido era diferente á última vez que participara no 2018, e cos cambios que se fixeron creo que agora é máis rápido, e só hai unha subida e 2 cambios de sentido que son os que che rompen un pouco o ritmo. En canto a organización ben, voluntarios nalgúna zona conflictiva, aínda que tiñamos o percorrido pechado, e avituallamentos intermedios e avituallamento final moi completo, xa nunha bolsa individual, servicio de guardarroupas, duchas a escasos metros da meta, animación en carreira que co día que estaba é de agradecer, ao igual que todo o público que nos animou, sen problemas para aparcar. De agasallo deronnos esta camiseta técnica, e tamén daban unha medalla de madeira, pero só pos que estaban inscritos á carreira popular. Eu só estaba inscrito ao campeonato e por iso non teño aí esa medalla, porque xa que pago a licencia habrá que sacarlle partido. Antes de rematar, quería darlle as grazas aos corredores que fomos no grupo prácticamente toda a carreira por marcar ese ritmo, xa que era perfecto para min, e darlle saúdos aos corredores que agora non me lembro do nome, pero que se me acercaron a saudar porque me coñecían de ver os vídeos. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.